O BNG demanda que espazos como paseos, alamedas ou aparcadoiros que se atopan en dominio portuario pasen a ser de titularidade municipal, posto que se atopan integrados na dinámica urbana dos distintos municipios. Na actualidade, os concellos vense obrigados a aboar tarifas abusivas pola realización de actividades nestes espazos, cuxo mantemento está a ser asumido con cargo ás arcas municipais. Ben sabemos que nos 4 concellos da Barbanza hai zonas nas que non se realiza actividade portuaria. Estamos en Ribeira, podemos nomear o recheo portuario, como é unha zona de aparcadoiro onde tamén os sábados se fai o mercado municipal, pois que temos que pagar unhas tasas abusivas polas que despois Portos non inviste nos peiraos, non? Estamos falando de que hai un gran malestar non só nas entidades sociais, senón tamén a nivel dos concellos, porque Portos recada unha gran cantidade de cartos que despois non inviste. Así o vemos no deterioro das estradas de ámbito portuario, tamén na falta de iluminación, de limpeza ou de seguridade. Son servizos que moitas veces lles están prestando os concellos sen recibir nada a cambio de Portos, non? Entón, queremos, desde o BNG, lanzar unha proposta que tomen en consideración a Xunta, Portos de Galiza e tamén os concellos, como é a constitución dun órgano de coordinación entre Portos e os concellos para reverter a titularidade pública municipal aquelas áreas que non son de uso propiamente portuario, como poden ser aparcadoiros, alamedas, prazas, paseos marítimos e demais. Ademais da reversión das zonas que non se dedican a uso portuario, os nacionalistas amosan a súa preocupación ante as numerosas deficiencias que presentan os portos da comarca. E desde o BNG o que imos é facer unha batería de iniciativas tanto nos concellos para que os concellos presionen a Portos para que acometa aquelas obras e melloras que son da súa competencia e tamén no Parlamento Galego para que a Xunta tome cartas no asunto e non deixe que os portos estean deixados nunhas condicións deplorables, non? Queremos que sexan portos de referencia, portos importantes no ámbito non só galego, senón tamén a nivel internacional.